Os 33 grabados de Salvador Dalí sobre a Divina Comedia de Dante síbese en o Lustre Rivas de Ribeira ata o 27 de Xaneiro. O Centro Cultural Lustre Rivas exhibe dende o venres 33 xilografías elaboradas por Salvador Dalí inspiradas nos círculos do paraíso da Divina Comedia de Dante. Alí se poderán ver ata o 27 de Xaneiro, pechando con estas tres exposicións dedicadas a esta magnífica colección pertencente aos fondos do Museo do Grabado de Artes, despois de que foran exhibidas nos pasados anos as correspondentes aos círculos do Inferno e o Purgatorio. En canto á colección da Divina Comedia que Salvador Dalí fixo para ilustrar e conmemorar o 700 aniversario do nacemento de Dante. Foi un encargo do goberno italiano do seu día que, ao final, por protestas en Italia, non se levou a cabo por ser un artista estranxeiro o seleccionado, pero si despois conseguiu Dalí que un editor parisino quixese pois levar a grabado as obras que o pintor catalán realizou. Estos fondos que pertencen á colección da Fundación do Museo do Grabado a Estampa Digital de Artes completan pois esa pequena aventura que se decidiu empezar no ano 2005, primeiro cos 33 grabados do Inferno, continuar despois cos 30 grabados do Purgatorio e rematar agora con estes 33 grabados do Paraíso, donde xa sabedes todos os coñecedores da obra de Dante, pois é donde el chega a ese ceo de Mercurio e aí se encontra con Beatriz e, bueno, pon fin a esa obra xa da literatura universal. Durante a inauguración celebrada o venres, o director do museo, Pastor Rodríguez, explicou os antecedentes que conduciron á recreación da obra de Dante polo artista de Figueres, un encargo fallido do goberno italiano con motivo do 700 aniversario do nacemento de Dante, rematado polo apoio dun editor parisiense, Joseph Foret. Así, as ten acuarelas orixinais de que consta a colección foron transferidas a 3.500 tacos xilográficos, conformando os grabados sobre pranchas de madeira. Grazas en nome do Museo do Grabado por acudir a esta exposición sobre a Divina Comedia de Dante e ilustrada por Salvador Dalí e que xa se expuso en anos anteriores, como ben dixo Unai, o Inferno e o Purgatorio, correspondendo hoxe ao Paraíso. Transmítolles en nome do vicepresidente da Fundación do Museo do Grabado, Javier Espósito, as súas disculpas por non poder estar hoxe neste acto. A comedia de Dante Alighieri, que non foi chamada Divina ata que Boccaccio lle puso o adxetivo, que se divulgou unha imprenta a partir de 1555, é, sen dúbida, unha das obras fundamentais da literatura universal e os especialistas creen que comezou a escribirse en 1307, a principios do século XIV, e que rematou con esta parte, a parte do Paraíso, arredor de 1319. Ainda que algúns crean que non se rematou ata a morte do autor en 1321. Dende o comezo da súa circulación manuscrita, tivo un grande éxito, pois consérvanse máis de 700 manuscritos con parte ou con toda a obra. O ato serviu tamén para dar a coñecer que o vindeiro 25 de Xaneiro se vai inaugurar a Biblioteca Ilustrada do Museo de Artes, con máis de 2.000 volumes, moitos dos cales son exemplares únicos, non só en Galicia e en España. O alcalde Manuel Ruiz significou esta apertura e salientou a aposta decidida realizada polo Concello coa asunción municipal da xestión deste centro museístico a través dun comodato. Ilusión e ideas para seguir engrandecendo non nos faltan, manifestou. Ben saben, fixemos unha aposta decidida, unha aposta para que todos esos volúmenes tan importantes de obra que se encontran en artes, pois non deixaran o noso Concello. Nós sabemos que é moi difícil encontrar unha catalogación de tanta categoría nun concello como o noso e creo que o esforzo que fixemos a corporación vai valer a pena. Próximamente tamén, pois seguramente propondremos ao concello o que é a opción de compra sobre o que é o propio edificio do museo, que prácticamente garantizaría que dentro de 20 anos se quede aquí, porque lógicamente cando acabe o que é pois a prestación dese comodato, o feito de que non teña un espacio físico, eu creo que inexorablemente levará, como así é o deseo tamén de Javier Espósito, de que esa obra quede permanentemente no noso concello.
A mostra do Lustre Rivas pode ser visitada de luns a venres de 10 a 2 e de 7 a 9, os sábados de 11 a 2 e de 7 a 9. A entrada é gratuita.